O conflito laboral que se vive nunha das empresas do Grupo Ferrín responsable do transporte urbano de Ribeira trascenderá o debate público a través dunha moción presentada polo BNG a proposta da CIGA. O obxectivo desta iniciativa que se debaterá o próximo luns e instar ao Concello a tomar medidas ante as irregularidades denunciadas polos traballadores. Hai que recordar que esta empresa acumula varias dúcias de mandatos judiciais e inspección de traballo con respectivas multas e sancións e mesmo unha indemnización á delegada sindical por violación de dereitos fundamentais, non? Unha sustanciosa multa, non? que lle impuseron. Lonxe deso, a empresa e nós sempre estuvemos abertos ao diálogo, pensamos que ademais ese é o noso deber. A empresa fuxe de reunirse con nós. Si, reconocemos que no mes de setembro, outubro aproximadamente, tivemos unha reunión non directamente cos dirigentes da empresa, pero si con xente vinculada, digamos, á dirección da empresa, que de algún xeito recoñecían este despropósito, que non íbamos a ningún sitio así, pero que continuamos igual, non? E, de feito, eso levounos a presentar no mes de xullo do ano pasado unha demanda no xulgado do penal de aquí de Ribeira por desacato e por violación continua de dereitos laborais, non? En paralelo á vía penal que segue o seu curso, dende a CIGA propoñen a revisión do contrato coa empresa, coa que o Concello ten asinado un convenio por valor de 100.000 euros. Non se pode ter un convenio cunha empresa que acosa aos traballadores e as traballadoras, en este caso a traballadora porque é unha delegada sindical, unha muller, que acosa no traballo, que ten sentencias en contra, que ten montóns de sancións de inspección, que non as cumpre e que polo que se ve, pois non está disposta nin a falar. O Concello ten que tomar medidas. Os nacionalistas instarán tamén o Goberno a adotar as medidas necesarias para que as empresas que xestionen un servizo público cumpran estritamente as condicións laborais establecidas nos convenios colectivos.